No que non nos falamos de isto que é, non? De que está feito. Que, bueno, igual é bastante obvio, pero bueno, por si acaso. Ten algunhas cousas que non se ven. Que pues, son básicamente un marco de madeira, coberto de coiro, pode levar coiro cosido, ou pode levar un marco. E dentro leva garbanzos para levar tamén sonido, e máis dous xouxeres para que son. Tamén hai este ningún dos dous ten, pero algúns tamén tradicionalmente tamén levan bordón, que serve para lembrar, non? O bordón é unha tripa que se ten polo medio en plan vibra. É como digamos que estades tocando, non? Estás escoitando toques, tacatún, e por detrás hai unha vibración que sería a tripa batendo contra a pele. En Asturias todos os pandeiros levan bordón. Aquí en Galicia non cargamos tanto de bordóns, pero tamén hai pandeiros redondos. E tamén hai pandeiros que non son cadrados, porque aquí tamén había unha zona en que había pandeiros redondos, e por lo mesmo había redondos, formas. Os bailadores poden ir camiseiro, non é? É verdad. Vai unha xota. Ella para arriba. Sabre de seguir.